Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a BAV el luns 10 de xuño. Martiño Noriega, moi boa noite. Moi boa noite, Fernanda. Alcalde de Teo, responsable de Acción Institucional de Anova. Imos falar enseguida do que aconteceu nesa asamblea intensa desta pasada fin de semana, pero imos lembrar o que aconteceu neste vídeo. Un recinto totalmente aberto aos medios, varios centos de militantes, moitas propostas e, sobre todo, debate e votacións. Moitas votacións. Así é que se cociña unha asamblea de Anova. A formación celebrou esta fin de semana o seu primeiro encontro nacional, marcado polo acendido dos debates e mesmo por algún que outro momento de tensión. Un pequeno galimatías do que, non obstante, séntense orgullosos. Cando a xente exixente con nos mesmos, nós tamén somos exixentes entre nós. Hai debate, participación e diversidade de opinións. En ese sentido, sempre positivo. Moita participación, moita vehemencia, eso é bo. O que está poñendo de manifesto esta asamblea con todas estas confrontacións dialécticas é que precisamente aquí non hai ningún aparato que dirixa, non hai ningún aparato que precociñe o resultado da asamblea. A primeira controversia foi o sistema de elección da nova coordinadora. Finalmente impuxéronse as listas abertas, elixindo cada militante un máximo de 36 nomes. Tampouco foi fácil sacar adiante as teses políticas. Un exemplo, a agrupación de Anova en Teo, na que se agrupa Martiño Noriega, presentou emenda á totalidade dunhas teses apoiadas polo sector máis tradicionalmente beirista. Desta volta, líder e golfiño non parecían tan aliñados como de costume. División tamén á hora de definir as futuras alianzas políticas. Fronte os que pedían consolidar a actual coalición con Esquerda Unida, outros moitos apoiaron a idea do propio Beiras de as elixir libremente en cada cita electoral. Ao final, decisión salomónica. Anova seleccionará os socios que máis conveñan en cada momento, pero valorando sempre a exitosa experiencia que está a supor Ague. Onde non houbo dúbidas foi a hora de elixir portavoz nacional. Beiras foi confirmado no cargo por unanimidade e celebrado ao compás do Grandola portugués. En menudo enguedello me metedes. O primeiro é a convicción absolutamente mayoritaria de que Anova está por riba de calquer proxecto, de calquer segmento, de calquer grupo. Que o proxecto estratégico de Anova é o novo proxecto estratégico do nacionalismo galego de esquerda. 10 meses despois da súa constitución, Anova segue a dar pasos para se consolidar no panorama político galego. Martiño, tendo en conta o momento doce que vive a organización, acardábamos que a asamblea da fin de semana fora entre algodóns, mas non foi así. Por que non foi así? Xa sei que o discurso oficial é dicir que é un síntoma de que as cousas están funcionando ben, pero por que non funcionou? Que pasou na asamblea? Bueno, eu creo que o que se demostrou é que a organización é unha organización viva e que non está esclerotizada e que é unha organización que está a recoller todas as pulsións que están a acontecer na sociedade, non? E que a maiores ten un reto por diante, que é o reto de ser capaces de ser coherentes cas cuestións que nos marcamos, é dicir, unha nova maneira de funcionar tanto internamente como na relación coa sociedade. Eu creo que aí está a cuestión. Eso non sempre é fácil porque é unha cultura por crear, non? E porque moitas veces non temos os guieiros preestablecidos, pero claramente se está demandando outra maneira de facer política, de relacionarse ca sociedade e logo tamén internamente entre nós. E por unha cuestión de credibilidade. E eso, bueno, pois eso xustifica os debates que se deron e eso demostrouse un pouco nos resultados que tivemos, non? Que están moi alonxados de outras fórmulas tradicionais nas que moitos temos participado e que claramente pois están as cousas moito máis marcadas e que falta un pouco de oxígeno. Aquí se demostrou que o oxígeno nos sobra, intensidade e rock and roll tamén. Pero ti estás falando dunha nova forma de facer política, pero dá a sensación que o trascendeu do que aconteceu na asamblea desta fin de semana é justamente o contrario, que a Nova empeza a ter problemas que poden ter as organizacións políticas que levan moito máis tempo. É unha impresión errada?
Bueno, eu creo que unha impresión que se pode extraer, eu saco unha impresión máis positiva, que a Nova non quere caer nas inercias de outras organizacións políticas que levan moito máis tempo e que o que quere ser unha forma diferente de facer política e relacionarse coa sociedade. E esa é a miña impresión en estes momentos. En que se sustancia iso? En relacionarse coa sociedade dunha maneira diferente, en non tutelala, en acompañar as reivindicacións dos movimentos sociais, en non asumir que estás en posesión da verdade absoluta e, sobre todo, nunha cuestión fundamental, en non por decirle a sociedade que ti eres maravilloso e que eres unha ferramenta moi útil, a sociedade vai chegar a esa conclusión. A sociedade ten que chegar a esa conclusión por ela mesma. E internamente, sustituir a competición pola cooperación e, sobre todo, introducir criterios de horizontalidade. Hai que ser operativos. É dicir, hai que ser operativos, pero tamén hai que trocar a direccionalidade desa operatividade. É dicir, a operatividade non ten que vir de arriba a baixo, senón que ten que ir de baixo a arriba. Eso costa moito máis traballo, máis debates. E iso é algo que ten un prezo, pero nos en Anova estamos dispostos a pagalos. Eu decía aí que somos exixentes con nós mesmos porque a xente é moi exixente e porque eu sí que teño a sensación de que todo o espazo que se está artellando ao redor de Anova, da coalición da alternativa, non deixa de ser unha última esperanza para milleiros e milleiras de galegos e galegas e que hai que estar á altura das circunstancias. Por eso facemos o esforzo interno. Porque a veces te podes preguntar por que gastas tantas enerxías en isto co que está pasando fora? Bueno, porque ti necesitas crear verdadeiramente unha ferramenta que sexa útil e tes que volcarte en estos momentos en a creación desa ferramenta. Pero dime a verdade, en algún momento destas horas intensas, dime a verdade, por favor. Nestas horas que pasachedes neses 2 días de asamblea, que me consta que foron intensos, en algún momento pechaches os ollos e tiveches a sensación de que estabas nos peores momentos de asambleas do bloque? Non, sí que hubo momentos que pechei os ollos e tiña a sensación que me acompaña últimamente dende hai un ano e pico que é a de vertixe, non? A de ir na carrilana costa abaixo e de non saber que vai acontecer. Pero eu acredito moito nesa sensación porque que demostra que algo bo ten. E contándote un pouco con esa petición de sinceridade que outra cousa non vou a facer, sí que é certo que pode haber inercias de bella cultura política, de partido tradicional clásico na esquerda, pero tampouco se trata, cando escenificas un novo discurso, non se trata de facer tabula rasa, hai que importar o millor desas fórmulas tradicionais, hai que deixar o peor atrás, e o millor é a tradición da solidaridade, da organización, e o peor son o concepto de estás comigo, estás contra min, ese é o peor, non? Pero pode empezar a estar agromando eso en Anova? Eso está en calquer organización política da esquerda, é dicir, en calquer organización política da esquerda, e eu a veces fago a coña de que está en todos e en todas nós, é dicir, fago a coña de un vai pola vida buscando o amor da súa vida e vai tendo relacións e ao final vai chegando ao mesmo punto con persoas diferentes e entón é que non asume que o problema non son as persoas que se vai atopando, sino é un mesmo. Eso pasa nas forzas políticas tradicionais e a Nova non é unha excepción como unha forza política que se ubica no campo da esquerda e da reivindicación identitaria, pero que tamén ten a súa tradición. Nós non nacimos da nada, é dicir, vimos cunha tradición de militancia de moitos anos e a nova cultura non é unha liña divisoria, a nova cultura é algo por crear, algo que todos e todas temos que intentar facer, pero non por unha cuestión de vocación, senón de necesidade ou de demanda da sociedade. A sociedade e a maioría social agredida o está demandando nas rúas, nas prazas, na maneira de relacionarse, nos movimentos sociais. E entonces ou creamos nós ou crearán outros, pero claramente ese proceso se está a dar nun momento de agresión como actual. Bueno, en calquer caso, fuches o candidato máis votado, 376 votos para formar parte desa nova coordinadora que sae desta asamblea. Cal é o segredo, Martiño, que lles das? Mira, eu comentaba hoxe nas preguntas que me facían que máis que a cuestión nominal ou numérica, que sempre é satisfactoria, a calquer persoa lle gusta sentir un retorno do traballo político que faz e lle gusta sentirse valorado. Gustoume que fora no formato que se escolleu, que foi un formato de listas abertas e non foi un formato de candidaturas. Non puras como bueno, pero que tiñan os mecanismos de corrección tanto de xénero para ser paritarias como numéricas para evitar incluso controles de dinámicas grupais que se poderan dar, non? E hasta en eso foi positiva para que non pode haber dinámicas grupais que de repente copen a dirección. Entonces, bueno, é discutible, pero non foron negativas, non? Pero gustoume o formato, porque cada persoa votaba o que lle saía do peito. E respecto a min, eu o único que podo dar é honestidade e dedicación e intentar ser honesto comigo mesmo e que a organización na que estou, é que non hai outra fórmula. Pero sinteste observado, porque sabes perfectamente, bueno, falábamos nese vídeo do mestre do golfiño, bueno, o propio Beiras falou de ti como o seu golfiño, sinteste observado?
bueno, hai tempo que me sinto observado, pero intento manterme ao marxen diso, porque senón non podería funcionar. E de alguna maneira fago unha despersonalización sobre ese personaxe que se pode intentar crear, porque necesito funcionar como funcionei toda a vida. Eu fago as cosas porque creo nelas, e se non creo nelas non funciono. Non podo funcionar por táctica, é dicir, necesito acreditar no que fago. E é unha cuestión de motor vital. E entón, en ese sentido, sí que ás veces me sinto observado, pero intento abstraerme do mesmo, e ademais sempre digo que, é dicir, hai figuras irrepetibles como a de Xosé Manuel Beiras, é dicir, querer aspirar a de alguna maneira, recoller o relevo de persoas que teñen tanto peso político, reivindicativo, ideolóxico, que trascenderon tanto e que están a xerar en estes momentos dinámicas na actualidade moi importantes, sería suicida. Pola miña parte, eu falo sempre de outros modelos, e non o fago por evasivas, falo de liderazgos compartidos, de nova cultura, e de que isto temos que sacar non a través dunha persoa, senón a través de moita xente que, a mes, está en Anova e que é xente maravillosa. Claro, pero falas de liderazgos compartidos, pero hai un certo consenso en recoñecer que o fenómeno mesmo electoral de Ague ten que ver cun liderazgo moi claro, que é o de Xosé Manuel Beiras. Moita xente cree que se non estivera Xosé Manuel Beiras, os resultados de Ague non se tiveran producido. Como se compaxina eso, a aceptación dun liderado tan marcado como o de Beiras, con esa vocación que ti manifestas de que crees nos liderazgos compartidos? Como se compatibiliza eso, aceptar ese... O de alternativa, as sumas multiplican e figuras como a de Xosé Manuel cataliza, non? Un catalizador. Bueno, pois eso, eu creo que sea a fórmula, non? Agora, catalizadores como eses non hai. E tes que ir outras fórmulas. E eu a veces poño exemplo, e o fago porque entre os defectos está que me gusta o fútbol, practiquei non moitos anos e o vexo, non? E digo, Messi é o mellor xogador do mundo, é o mellor xogador do mundo. E sería o mellor xogador do mundo xogando onde xogara. É o mellor xogador do mundo xogando onde xogara, pero tocoulle xogar nun Barça con outros xogadores que son grandes xogadores e con outra filosofía futbolística. Claro, aí está a cuestión. Eu cando falo de liderazgos compartidos falo diso. E falo de xerar equipos e de xerar proxectos colectivos en base ás persoas, non en base a unha persoa, porque entendo que figuras como as de Xosé Manuel non son repetibles. Que sintes polo Bloque Nacionalista Galego? Un respeto absoluto. Un respeto absoluto porque foi a organización na que militei durante case que 20 anos, na que me formei políticamente e na que, bueno, acreditei durante moito tempo, non? Entonces, pero sigue aparecendo algo raro dentro, cando te decatas de que non formas parte do Bloque ou estás xa completamente interiorizado? Non, porque o proceso de loita por intentar, bueno, introducir determinadas dinámicas no BNG foi tan longo e durante tantos anos e ao final non se conseguiu. Agora che dá a sensación de que ás veces determinadas cuestións que se decían e que daquela eran estigmatizadas, están a recoller no discurso, non? Moi ben. Pero daquela non se conseguiu, entonces, polo tanto, eu creo que cando acabas unha etapa, bueno, hai que seguir camiñando, e sempre entendendo que na cuestión do BNG, non por non vivir na mesma casa non se pode camiñar xuntos, non? E non por non estar na mesma organización non pode haber en estes momentos situacións na sociedade que poden xustificar que pode haber unidade de acción como está habendo no Parlamento e en outras cuestións. Entón, polo tanto, respeto absoluto, e ademais eu son dos que defende que na creación dun gran fronte amplo frente ás políticas da dereita o BNG ten que estar. Eres partidario, en calquer caso, de crear unha estabilidade na coalición con Esquerda Unida? Eu creo que hai que valorar na súa xusta medida. Alternativa creou un espazo de representación. A mí me consta na sociedade de xente que se sinta representada pola fórmula que se buscou, que abandonou posicións partidarias de parte, que fixo concentración parcelaria das enerxías, que puxo como un denominador a funcionar nun momento moi grave no que a xente está demandando unidade de acción, pero sobre todo baixo unha cuestión programática e sobre unhas cuestións mínimas, non? Entonces, aí hubo un apoio moi rápido en uns meses, non? Entón, eu creo que tamén é unha nova cultura por crear, a da coalición, que en este país non se practicou moito en Galiza, e que en outros países, como por exemplo Uruguai, sí que se coñece a través do Fronte Amplo, e esa é unha cultura que estamos a crear. Entón, entendamos eso como un mandato cidadán, non como algo inmóvil, nin como algo para toda a vida, pero sí como unha probeta, como unha toma mostral, como algo que hai que ir ampliando e cultivando, porque que en estes momentos, eu sempre o digo, nos están arrasando todos os dereitos sociais,
identitarios, todas as conquistas de moitos anos, e a folla de ruta que nos están escribindo, os mandados dos mandados, non parece, non semella máis amable do pasado de onde vimos. Entón, polo tanto, eu creo que a esquerda e os povos que queremos decir por nós mesmos temos que facer unha concentración desas enerxías e poñelas en riba mesa, e a alternativa eu creo que foi exitosa por iso. Pero tedes medo de non estar á altura das circunstancias? De que a cousa, bueno, pois acabe sendo unha especie de sarabulo que apareceu nun momento determinado pero que non acaba de consolidarse co paso do tempo? Eu creo que o concepto de alternativa, de abandonar posicións partidarias por facer unha aposta en común, non só con Esquerda Unida, sino con ECO, Espazo Ecosocialista, e eu agardo que sexa ampliable, é unha necesidade que nos vai obrigar a reformularla continuamente, pero que non nos vai a permitir escaparnos de ali, non? Logo, respecto a non estar á altura, eu supoño que todos e todas os que formamos parte desa coalición tes o medo de non estar á altura, sobre todo porque en estes momentos a realidade golpea moi duro e porque en estes momentos a xente está pasando moi mal e a xente ten depositadas moitas esperanzas en un combate por un proxecto antitético existente e por un proxecto regenerador, e aí a alternativa, a coalición tal como está concebida, ou incluso futuras coalicións que poida haber, teñen que traballar en ese camiño, non? Todo vai moi rápido. A min, se me chegas a preguntar aí, eu que sei, ano e medio, se me vi aquí, se diría que non. E esta velocidade, non, pero eu creo que eso é claramente representativo das crisis sistémica e dun fin de ciclo, incluso a percepción do tempo e do rápido que vai todo. E aí temos que estar á altura. Falas de cultura de coalicións, claramente, o sea, dunha forma moi contundente. Ti crees que sería posible, será posible en algún momento que chegue a un acordo o Bloque Nacionalista Galego con Esquerda Unida, porque vos estades como no medio dese escenario, non? Co coñecemento que tes das dúas organizacións, unha porque estiveches dentro e outra porque nestes momentos estades a traballar con eles, crees que é posible que cheguen a acordos? Bueno, eu creo que hai dúas cuestións que nos poñamos como a nova sempre en riba da mesa, non? Que unha é que se respeta a posibilidade de decir do povo galego, de como quere organizarse colectivamente no conxunto do Estado, no marco europeo, pero que o poda decir en liberdade e facendo un exercicio da propia identidade, non? E a outra cuestión é un eixonidio na esquerda, nunha esquerda rupturista, porque en estes momentos o sistema non está deixando lugar a fórmulas equidistantes ou incluso a posicionamentos socialdemócratas clásicos. Eu cando digo isto se me di Martiño Noriega xa non acredita na socialdemocracia. Non é iso, que o sistema non acredita na socialdemocracia e que están excluindo incluso posicións socioliberais ou posicións que antes eran moi tibias. En estes momentos hai algúns amigos que me comentan eu non me movín, pero pasei de ser un socialdemócrata a unha extrema esquerda. Por que? Porque o sistema nos está excluindo a todos e a todas, non? Entón, baixo ese ámbito, por que non? Por que non? Eu creo que yo pregunto ao 90% da xente... Non te pregunto polos teus desexos. Pero non te pregunto polos teus desexos. O que pasa é que esa resposta teñen que dar outros. A mí me consta, eu polas actitudes que vexo na Esquerda Unida, que se entende que iso é posible. En estes momentos eu no BNG non vexo esas actitudes. Vexo máis unha actitude de volver a reformular a cuestión identitaria en clave anos 90. Bueno, eu entendo que o momento non está só para eso, non está únicamente para autorreferenciarnos ou autorreferenciar terminoloxía, porque acabamos nun conxunto en branco. Está para facer apostas máis valentes e que a historia nos está condicionando a facer apostas máis valentes. O sea, que estamos, o Bloque sostén que estamos no momento de iniciar un proceso de ruptura co Estado. Ti crees que estamos nese momento, neste país? Eu creo que estamos en un momento no que únicamente non podes facer un análise nun dos dous eixos, no eixo identitario. É dicir, eu creo que hai que miralo como procesos paralelos con vasos comunicantes. Aquí non está solo en xogo a nosa capacidade de decir como povo de existir, que temos todo o dereito do mundo a exercer de galegos no mundo. Non está solo eso, está tamén o mundo que coñecimos, é dicir, os servicios públicos, as conquistas que se fixeron por xeracións durante anos. É dicir, a folla de ruta nos leva a recentralización, nos leva a prescindir desos dereitos, a tecnócratas no goberno, e nos leva aos homes do traxe gris. Entón, ese discurso ten que ir acompasado. Por eso falamos da coalición con vasos comunicantes. Se únicamente, e a mí me consta, que o BNG no campo da esquerda ten ese discurso tamén, pero non o explicita tanto. Se únicamente marcamos un dos polos, acabamos autorreferenciando. E eu creo que perdemos a perspectiva do conxunto. E o conxunto en estes momentos, no espazo europeo, os povos teñen dereito a exercer a súa soberanía porque ya roubaron, os estados tamén, o Estado español é un exemplo, pero a maiores tamén temos que dar a batalla por un futuro diferente que nos están marcando no que é a configuración socioeconómica, e en estes momentos estamos barrendo.
E a cuestión é se a esquerda, despois de facer a diagnose, ten un tratamento, ten un posicionamento. Eu penso que ten un posicionamento de febleza. Entón, temos que facer a acumulación de forzas. Quen son os homes de traxe gris dos que tanto falas? Os homes do traxe gris son os que non pasan... Que non son os de negro, porque temos aquí varias graduacións Son os que non pasan tonais. polas urnas, os que non se someten a opinión da xente, os que marcan as políticas económicas, o que nos din que non pode haber outro mundo, os que nos din que estas políticas son as únicas posibles a pesar de que vemos noutros doentes colectivos e en outros estados que os están levando á inanición, e os que no fondo non nos están contando a verdade, e é que esta crise eles pretenden superala co sacrificio de unha ou dúas xeracións e de moitos valores conqueridos durante anos. Esos son os homes do traxe gris. Os mandados dos mandados son os que nos postos de responsabilidade política executan o que din os homes do traxe gris e a maiores fan ideoloxía, vía conferencia episcopal, vía aborto, vía dereitos civís, vía reforma educativa da LOMCE. Eses son os mandados dos mandados. Claro, pero eres consciente que haberá moita xente que nos está vendo que diga, bueno, este Martiño é moi bo rapaz, está moi ben todo o que di, é super riquiño, pero é cando menos un utópico. Pero claro... E cando máis un inconsciente ou algo peor, non sei, eres consciente de que moita xente está pensando eso nestes momentos, que non hai forma de facer cousas moi distintas ás que se están facendo. Moito menos que a xente que podía pensar hai 2 ou 3 anos. A realidade golpea tan duro en estes momentos que eu penso que todo o mundo está vendo iso. Todo o mundo está vendo que temos un goberno que se presentou con un programa electoral no conxunto do Estado e que goberna con directrices absolutamente contrarias ao programa electoral co que se presentou en plena crise económica. Non podíamos decir que ignoraba. Todo o mundo está comprobando como incluso posicións socialdemócratas de redistribución fiscal non son permitidas, como o gasto campa, o control do gasto público campa en calquer pensamento único que se nos está instalando. Entón, a ese nivel, eu creo que a xente está comprobando, por exemplo, que perdemos a soberanía, que estamos votando a xente que non ten soberanía máis que para facer esgrima. Entonces, nos vai a vida. Eu sempre digo que a propia situación nos está radicalizando a todos e a todas, e a cuestión é escribir colectivamente un vieiro alternativo. Pero vámonos a facer dunha cousa, programa de acción. Cousas concretas. O pasado luns exactamente estaba aquí sentado Xosé Manuel Beiras e decía como proposta desobediencia civil. No seu caso, decía que podía pasar por non pagar impostos. Cousas concretas. Mais algo deste discurso teórico, que está moi ben, que hai que facer? O sea, que ten que facer a sociedade civil nestes momentos para evitar, por exemplo, que hoxe acabamos de confirmar que son esas quitas as participacións preferentes de ata un 50%. Cal é a acción individual que hai que acometer? Bueno, as accións colectivas que xa se empezan a cometer. É dicir, se eu antes decía que non vou a tutelar os movimentos sociais, non vou a decir aquí o que teñen que facer. Eu creo que se está a facer. En estes momentos estás vendo como se organizan os afectados polas preferentes. É dicir, falase moito da cuestión dos scratches. Pero bueno, é que, vamos a ver, é dicir, é que o propio sistema está excluindo a xente, está agredindo, a está roubando, pero lle está roubando os aforros. Está sendo un fraude masivo e colectivo. A xente non ten dereito a reivindicar os seus aforros, os seus cartos, despois de todos estes anos de duro esforzo por un sistema financiero que os está roubando e mentras o sistema político, os representantes políticos, maioritariamente os que teñen que tomar a decisión miran para outro lado porque din que non poden facer nada. Entón se están organizando e eu creo que se está organizando a xente moi civilizadamente. Eu que teño medo que de seguir así a cuestión vai a acabar levándonos a un estúpido social. E a min o que me preocupa non é o estúpido social, porque en estes momentos está xustificado, a rebelión está xustificada. A min o que me preocupa é que teñamos unha folla de ruta alternativa existente, porque senón un estúpido social en que vai acabar? En que se nos venda que é mellor a seguridade que os dereitos e que se nos faga escoller e que se nos leve a investir en medo e que ao final teñamos unha folla de ruta que se nos diga, bueno, perdíchedelo todo, pero polo menos estáis seguros diante do estúpido social e acabemos en situacións parafascistas. Entón temos que facer algo alternativo. E como? Mira, é dicir, eu creo que un programa de mínimos de acción, unhas liñas vermellas, irrenunciables. Que son? Pues en cuestión de servicios públicos, non só ningún paso atrás, senón recuperar o terreno perdido, e en dereitos sociolaborais. E os cartos de onde saen? Esas cuestións. Os cartos, digo, para os que teñen a responsabilidade de administrar os cartos que son de todos, porque a tese que teñen é que non hai cartos, que gastouse máis do que tiñamos e que nestes momentos non hai cartos para financiar todos eses servizos que
se foron construindo nos últimos anos. De onde saen os cartos, Martiño? Mira, o déficit público é unha mentira que nos venderon durante todos estes anos. Non é que non haxa déficit público, existe déficit público. O problema aquí é moito máis grave. O problema é que aquí o público convertiuse en avalista dun sector financiero que se decía solvente que fai augas por todas as partes. E en estes momentos ese é o problema co cal nos atopamos. É dicir, estamos pagando rescates ao sistema financiero que a maiores non abriron en ningún momento o crédito e que están botando a xente das súas rúas ou que en outros casos están estafando cos seus fondos. Ese é o dilema no que nos encontramos. E eu, cando falo desto, sempre falo con datos. Por exemplo, no 2012, a débeda pública era un 75% do Produto Interior Bruto no conxunto do Estado. A débeda pública imputable aos concellos non superaba o 3,5%. A pesar diso, hai uns meses se nos di pola cuestión da débeda pública que os concellos prácticamente, dende hai uns meses, un ano e pico, 2 anos, estamos intervidos económicamente, porque se nos di que a cuestión é pola débeda pública e se nos poñen teito de gasto, incluso entran en xogo o Plan Montoro de pago a proveedores. Curiosamente, pago a proveedores que o sistema financiero lle chega ao 1% os fondos de Europa para prestarlles ao concello para pago a proveedores, pero que os concellos lle temos que devolver ao 5%. Gran negocio. Estamos refinanciando o sistema financiero, claramente, e o estamos facendo de unha maneira escandalosa, e o estamos facendo en base aos dereitos. Concellos que son solventes, concellos que teñen superávit, cada ano teñen que reducir o teito de gasto. E a maiores, para pagar a proveedores por problemas de liquidez, porque as administracións autonómicas e centrais non dan cartos, teñen que refinanciar a banca. Entonces, claramente, aquí hai unha mentira. Aquí temos que unha reformulación do sistema financiero e unha nova relación entre a sociedade e o sistema financiero. Aquí o sistema non fixo autocrítica, fixo ao principio medidas keynesianas, vamos a facer autocrítica, fomos malos, non medimos ben, dimensionamos mal, pero que agora a cuestión non se trata diso. Agora non hai autocrítica, agora están acelerando. É dicir, ahora mismo están acelerando. Unha das decisións pasa polo municipalismo e pola fusión de concellos. Eres partidario, ti, de que se fusione concellos? 314 temos oficialmente despois da fusión de Oza-Cesuras, que está pechada prácticamente. Crees que sobran concellos en Galiza? Eu creo que a pregunta viría despois dunha cuestión. É dicir, a FEGAM, históricamente, sempre defendeu que o financiamento local para o país era escaso, e en concreto para este país, para Galiza, e que a maiores non contemplaba o envellecemento poboacional e a dispersión. Nunca se solucionou ese tema, e ahora se nos fala de fusión. E eu digo, sen reforma do financiamento da administración local, falar de fusión non sei como falar de repartir a fame. A min, se faz un financiamento axustado, é dicir, e que contemple esas variables en estos momentos, incluso para a administración local, que en estos momentos, como decía antes, simplemente a débeda pública está aportando un 3,5% e incluso unha sexta parte do Concello de Madrid, que gobernou a dereita tantos anos con esa austeridade que así nos deixou, non? Pois claro, en estos momentos ese non é o problema, entón un financiamento, e aí podemos falar ou de compartir servicios ou de fusións. O que pasa é que aquí se nos está dicindo, señores, fusiónense, pero diminuíron vostedes o financiamento nos últimos anos? Sí. As administracións non lle están pagando para manter recursos básicos? Non lle están pagando. A maiores se está plantexando unha reforma da administración local que contempla o potenciamento de determinadas institucións como as diputacións que non son transparentes e son moi opacas. Tamén, a maiores se nos di que esas diputacións van a levar servicios sociais e educativos, e como van a levar? Van a levar metendo iniciativa privada en servicios sensibles. Tamén, e a maiores se nos fala de fusión. E onde queda o cidadán aquí? Perdido, porque o Concello é a primeira trincheira. Entón, eu estou disposto a falar de fusión, ou estou disposto a estudar fórmulas de colaboración, pero falemos de financiamento, porque sin esa cuestión non hai viabilidade. Por que estás en política, Martiño? Polo síndrome de Braveheart. Que traducido... Traducido ven a ser que en un momento da miña vida decidín que me tiña que implicar para traballar colectivamente nun país que entendía que non estaba normalizado nin na cuestión identitaria nin na cuestión social, e que había que botar unha man dentro de procesos colectivos, e non sei, eu creo que non fui capaz de frenar. A día de hoxe sigo sempre fantaseando coa fuxida, debe ser como unha válvula de escape. Pero sínteste un tipo raro dentro da túa xeración? Porque a xente nova tamén ten a relación que ten nestes momentos ca militancia política en concreto. Bueno, o que pasa é que logo tes moitos vencellos, non? Xeracionais, de xente que tamén fixo e sacrificou moito por estas cuestións e que a día de hoxe siguen traballando no tecido social, político, e eu creo que cada vez menos tipo raro, non? Sí que miro as cousas con moita distancia, non?
non me gusta moverme en cuestión táctica ni en estratégica, e intento sempre verme dende fora, incluso situarme en procesos de fuxida para sentirme ben, non? E sempre estou lembrando, ti fixeches medicina, eres médico, é dicir, sempre estou con esa cuestión porque no fondo non deixas unha válvula de escape, porque ademais entendo que a aportación á política é genial, pero perdes liberdade cando esqueces en algún momento que non tes outros sitios a donde ir. Cal é o problema que ten este país? O problema. O primeiro problema. O primeiro problema, eu creo que é a propia definición do país, do que queremos ser, como queremos operar no conxunto do Estado, en Europa, que carteira productiva queremos ter. Caeu a burbulla inmobiliaria, nos machacaron o sector primario, nos obrigaron a reformular un sector primario que tiña moitas potencialidades, non se lle dou saída nin ao agro, nin á cuestión do mar. Pero por que nos deixamos como país? Quero dicir, esas diferencias entre Cataluña, Euskadi e Galicia, por que? Eu creo que non hai aí unha similitude, non por cuestións históricas, eso nos daría para un programa e daría para moito, e seguramente moita xente podría aportar a esa cuestión, non? Pero nos temos a situación que temos, bueno, pois por unha evolución, por decisións colectivas e tamén por tratamentos que se tiveron para con nós, non? No tempo, decisións colectivas nas que habería que ser incluso crítico ou autocrítico como pobo, e logo tamén o trato que hubo para con nós. Pero estamos aquí, a pregunta é estamos aquí, non? Estamos en guerra, pero hai que reflexionar, decía Antón Reixa. Estamos aquí e a cuestión é que queremos facer no futuro. Queremos ser un país co sector primario esnaquizado, co inmobiliario caído, que a mellor xeración onde se investiu moitos fondos públicos que está sendo obrigada a emigrar, con todos os nosos amigos e familiares desempregados, con hipotecas, con nenos e sin futuro, ser un paraíso turístico que incluso non ten nin as vías de comunicación axeitadas para que cheguen os avións, o que queremos facer? Pero ti crees que hai solución a todo isto? Home, claro, que hai alternativas, non? Sí, e non a teño eu, Non, quero decir que eso tenemos que construir, e eu creo que están construindo moitos vectores en estes momentos, de movimentos sociais, de políticos, de colectivos e de personas, e a cuestión é intentar osmotizalos de alguna maneira e que configuren un vector claro de salvación do país, e tampouco o que está acontecendo aquí é alleo que está acontecendo nin no Estado nin en Europa. En estes momentos eu creo que os agredidos que somos os máis, podíamos montar un exército contra os que nos agreden que somos menos. Imos rematar cun pequeno xogo. Respostas rápidas. Referentes políticos, cales son os teus? Xosé Manuel Beiras, Castelao, e supoño que moitos anónimos, que non podo decir, pero moitos anónimos, moita xente que me ensinou, non? Fora da política, referentes intelectuais, literatura, cine, filosofía... Bueno, Manolo Rivas, Méndez Ferrín, é dicir, Marx, Nietzsche, Engels, Castelao. Eu creo que hai moita xente. Vouche dicir unha serie de palabras. Beiras. Un irmán e unha persoa da que aprendín moito durante moitos anos, e eu creo que unha persoa que trascenderá co paso do tempo e que será un referente político e social para este país. Irmandiños? Un sentimento de fraternidade, revolta, os agredidos, a xente que está abaixo e que sempre está abaixo e que algunha vez estará, polo menos, en condición de igualdad con todo o mundo. Feijóo? Unha persoa que non é digna de ser representante deste país. Teo? A miña vida, o lugar onde me creí, onde xoguei ao fútbol, onde participei en construir algo colectivamente que é moi imperfecto e que lle queda moito camiño por diante. Pache Vázquez? Un militante do Partido Socialista. Fríamente. Vence? Bueno, Vence é unha persoa que eu estimo intelectualmente e que eu supoño que está onde está porque entende que pode aportar algo. E para rematar, Galiza? Unha paixón. Unha paixón. Bueno, pois compartimos paixón, entón. Martiño Noriega, moitísimas grazas, moitísima sorte. Verémonos aquí nas vindeiras semanas participando nos debates. A ver que dá de si isto. Veña, moitas grazas a ti, Fernández. Boa noite. Bueno, imos facer unha pequena pausa publicitaria. Voltamos a facer unha mesa particular que está anunciadísima nas páxinas da Voz de Galicia, por exemplo, que está pasando con narcotráfico en Galiza. Detivémonos neste asunto despois dese alixo que se incautaba a semana pasada, 3.000 kilos de cocaína a un barco en alta mar, e que nos retrotraeu
a outras épocas, anos 80, anos 90, así que nos preguntamos se o asunto do narcotráfico está resolto aquí neste país, que sospeito que non. Enseguida, a volta de publicidade.